Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, saudos? Benvidos unha semana máis ao Verán Verán, como sempre, dende o Concello de Sanxenxo. Hoxe temos un menú completísimo. De primeiro visítanos o chef Pepe Solla, de segundo o debuxante Kiko da Silva e de sobremesa propóñolles mesturar poesía con humor da man de Aldaolado. A guinda vai na poñer Añoranza de Ribadumia, así que nada, marchamos ao Parque da Panadeira con Juanma Lorenzo. Así é, Dani, aquí estamos de novo no set musical do Verán Verán aquí na Panadeira. Hoxe estamos con Añoranza, todos estes grandes artistas. José Juan, como está indo vos o Verán Verán? Pois o Verán Verán está indo fastidiado. Este amigo que temos por aí colectivo, por todo España, por todo o universo, está nos rompendo un pouco os esquemas que tiñamos previsto. Aunque o noso, en realidade, non é actuacións musicais para verbenas, senón é recordar temas de antes, que a xente xa ten olvidados, casi. Entonces, nós vamos recopilando algúns temas desos, creamos algún tema tamén. Temos aí un colega que se chama Hernando, que lle gusta moito escribir poesías, el nos fai certos temas, e un día chega, mira, a ver se me musicas isto. E temos aquí un atrás, que é Roma, que adaptase moi ben a eso, a facer as partituras musicales, non? É así como estamos levando, pero o que dice en plan traballo, pois, pouco fastidiadillos. A ver si vai a cousa mellorando. Polo que vexo, hai un que de Vilanova, outro de Cambados, sí, e a maioría de Ribadumia. De onde xurde Añoranza? Ok. Añoranza xurse de unha agrupación de Ribadumia que estaban no plantel de Ribadumia daquela, alá polos 2006, o plantel xe antes, no 1000 e pico, xa, no 1900... Pero, bueno, foron tocando xuntos, eran catro colegas, eses seguiron, o plantel rompeu, eles seguiron coa música. Entón, os outros tres, andábamos en eses momentos pola vida musical de verbena, non? A min tocoume de que a miña parexa é de Barrantes. E resulta que é irmán dun dos componentes deses catro. Xa che meteu no grupo. Entón, claro, deixamos a música activa, non? E entrou esta música máis pasiva, pero ao mesmo tempo intensa, non? E, bueno, foron rompendo a cabeza, e comigo, pois, entraron Milucho, e despois de estar Milucho, que tamén é veciño dali, de Ribadumia, pois, Roma, que é o outro ese que compón un pouco, pois é compadre de Milucho, entón é un grupo familiar. Moito lazo familiar, amistade, aí que empezamos hai pouco, había nun periódico unha frase que poñía un grupo que non quiso ser e chega a ter 2 CDs. O sea, pouco a pouco fomos entrando no mundo artístico así, e fomos, bueno, creando, aportando o noso granciño pequeno. Bueno, deses 2 CDs vannos a cantar hoxe as 3 cancións. A primeira é do primeiro CD, pero do segundo CD de Canto a Terra do Salnés. Que nos podemos atopar nese traballo? Pois, en principio, a primeira canción dese segundo CD é un tema que é dedicado a eso, ás terras do Salnés. É composto a letra por Hernando. Unha das que vamos a tocar hoxe, que é a Nereida, pois é outra canción que para nós puxamos moito empeño nela e penso que lle vai agradar á xente. E tamén letra de Hernando e música de Roma.
e adaptacións da añoranza, claro está, non? En sí, en colectivo, eu penso que é un disco que vale a pena escoitalo, porque porque é música viva, música directa, non é ese que estamos acostumbrados a escoitar agora, é polo que moitos músicos abandonamos a música, e outra porque recorda esas melodías antiguas que son inolvidables. Bueno, pois xa só nos queda escoitarvos. Así que imos ca primeira canción, que é do CD Seguimento, e as dúas seguintes, que son de Canto a Terra do Salnés. Con añoranza quedamos.
Pois nada, aquí seguimos no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén xa saben en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Pepe Solla, chef, que tal, como estás? Benvido ao Verán Verán, como estás? Moitas grazas, moi ben, moi a gusto, non? Aquí en Sanxenxo estamos de maravilla, non? Bueno, Sí. antes de entrar en materia, de falar da túa profesión e de moitas cousas, teño que preguntarte por esa experiencia de dar o pregón nin máis nin menos que, que nas festas da Vaya peregrina cidade. da Pontevedra, que non é pouca cousa. Bueno, como viviches esa experiencia? Bueno, vivina moi ben, o sea, foi moi bonito. A verdade que dende o día que me chamaron para Sí. comunicar, que iba a dar o pregón e tal, xa foi como moi emocionante. A verdade que dar o pregón na tua cidade, no, diante da tua xente, e coa que convives, non sei, me parecía que era unha das cousas máis bonitas que che pode pasar, como, en certo modo, o sintes como un recoñecemento de cariño, ¿no? Por parte de toda a cidade, non? Sí, a verdade que sí. Foi emotivo, eso diría que sería a palabra, ¿no? Bueno, pois falamos agora desa nova normalidade, de todos estes cambios que vivimos durante todos estes últimos meses, tamén cambios nos locais, nos restaurantes, a reapertura despois de toda a crise sanitaria. Ti como viviches todo isto? Como unha oportunidade ou se cadra como un desafío? Bueno, é unha situación complexa e nos, a verdade que afrontábamos, bueno, durante a pandemia todos creo que fixemos 100.000 cábalas de posibilidades de como podería ser, condicionados bueno, ás novas situacións, ¿no? Que podíamos encontrar. Bueno, as situacións físicas en cuanto Claro. a uso da mascarilla, que xa estamos máis que acostumados, xa é para nos un enser máis dentro do noso vestuario, do noso día a día, non? do noso día a día. Sí, sí, sí. E bueno, logo os hábitos dentro do que é o restaurante, por sorte, para nós tampouco cambiaron tanto, é dicir, cambiar un tipo de desinfectante por outro máis específico, o hábito de lavarte máis as mans do que facíamos xa, é dicir, que non era que fixeras, pero con geles desinfectantes cada certo tempo, que ibas tocando e tal, porque inevitablemente no restaurante tes contactos co público, porque o público toca un plato e ti tes que recoller o plato, entonces, o sea, que eras ou non, tes ese risco, pero bueno, hai que solventalo. A partir de aí era como unha incógnita, é dicir, que nos poderíamos encontrar, e a sorpresa para nós foi que nós todos tiñamos esperanza de que non iba a ser un mal verán. E realmente temos que recoñecer que a nivel empresarial foi un gran verán. O sea, si notamos moito turismo local, tanto nacional como local galego, Sí. O sea, que se moveu, que se quedou por aquí e que se movía, e creo que en certos restaurantes se encontraba cómodo. Nos a distancia que entre mesas, Sí. para nós non supuxo ningún cambio, porque nós xa tíamos as mesas moi espaciadas, 9 mesas solo en todo o comedor, entonces creo que a xente que se sinte máis segura en certos espacios, a todos nos pasa, é dicir, evitamos certas aglomeracións xa de xeito natural, inda que hai casos puntuais que destacan moito de casos de situacións de aglomeracións, pero en xeral a xente creo que está respetando e sendo moi consciente da situación, evitamos. Entonces creo que se encontraban cómodos en certos restaurantes. Eu podo dicir que no noso, polo que sei de moitos colegas Sí. ¿no? desa índole, nivel e tal, tamén pasou igual, o sea, foi un bo verán nese aspecto. E a reserva xa, en canto se puido reabrir o local, xa foi un fervedoiro, non? Sí. Unha tras outra, non? Podemos Sí, dicir. exacto, nunca hubo tanta anticipación ata agora no tema de reservas. Notábamos que a xente reservaba con moito tempo para garantir a súa praza, para garantir a súa mesa, e con moita máis anticipación que nunca, non? E moitísima lista de espera, é dicir, a xente chamaba, e se apuntaba en lista de espera, e había listas de esperas larguísimas, e hai ainda listas de esperas larguísimas. En setembro, bueno, xa notas un pequeno baixón, xa non é agosto, obviamente, Sí, pero eu teño a esperanza de que vai a ser un gran mes, contando que todos respetemos a situación Que todo para non siga como estaba agravalo. agora, non? Sí, temos que intentar que se mellore o Mellorar aspecto que incluso. temos agora, é dicir, que isto volvemos a dar un toque de atención, é Sí. dicir, ollo, que isto sigue aquí, sigue Claro, con claro. nós, convive, e temos que aprender a convivir respetando e
descoidando certas normas, ¿no? Entonces espero que solo sea un toque de atención, ¿no? E que nunca cheguemos a situacións como as que xa vivimos, ¿no? Bueno, neses meses do confinamento, non sei se Pepe Solla aproveitou para experimentar, para buscar novas ideas, para buscar novas propostas para a súa cociña, uns meses ben aproveitados no caso de Pepe Solla. Creo que foron uns meses moi ben aproveitados porque foron uns meses no que me desconectei e de vez en cando creo que aprendín a que de vez en cando temos que desconectarnos de todo e adicarnos a nós, ao que somos as persoas que hai detrás dese cociñeiro, dese restaurador ou como queramos chamalo. Entonces, a verdade é que durante o confinamento disfrutei de cociñar non a modo profesional, sino un doméstico, para mí, para os meus fillos cando viñan, no día a día, sin prisa, sin tempo, que isto era algo que eu... Sí, unha cousa nova para todos, non? Sí, digo che que para mí foi algo absolutamente novo, disfrutar de cociñar con tempo, sen prisa, por ese placer de cociñar, foi moi bo. E logo, fixen pratos pensando en tal? No, teño que reconocer que no, porque eu necesito actividade. O sea, eu son unha persona moi de impulso, moi de tocar, sentir. Entonces estaba alexado do que era a cociña profesional e recoñezo que hasta que volvín á rutina profesional me sentí incluso, teño que reconocer que un pouco de medo, incluso, porque parecía que habías perdido feeling, ¿no? de cociñar profesionalmente. Desconectado, non? Sí, me desconectei moito, porque necesitaba tamén, eu creo que desconectarme durante tempo. Eu non recordaba en toda a miña vida profesional haber estado desconectado durante tanto tempo do mundo profesional, ¿no? Entonces tuve que recuperar ese feeling, pero recuperas traballando, pero tamén he de reconocer, decirte que foi como moi rápido, moi doado, moi fácil e con moita ilusión. Creo que ese descanso, sabes, me deu moi ben porque volvimos, eu e todo o equipo, con moita enerxía, con moitas ganas e moi enganchados, moi conectados a todo isto. Bueno, non sei como describirías ti a túa cociña, eu creo que cunha perspectiva ampla, non? Cun constante movimento e tamén cunha colleita, por así dicilo, de ideas daqui e de acolá, non? Sí, a ver, primeiro, o sea, a miña cociña creo que, bueno, o gran condicionante en Galicia e para todos os cociñeiros creo que é o produto. O gran condicionante é o noso gran aliado, é dicir, o noso produto. Entón, o produto é unha fonte de inspiración tremenda. Pero isto que ti decías tamén é certo, o sea, o cociñeiro necesita viaxar, probar, ter estímulos máis alá do teu entorno pequeno. Isto non quere decir que perdas identidade, porque logo o que has de saber é adaptar as cousas, pero os viaxes lonxe, outras culturas, outra forma de cociñar, outra forma de interpretar as cociñas, outras técnicas incluso, outras cousas, é o que máis te pode enriquecer e axudar. O sea, a cociña sempre se foi enriquecendo e os produtos siguen chegando. O sea, os tomates e as patacas non estaban en Galicia, levan con nós pouco máis de 500 anos, que é tempo e non é tempo, ¿no? Entonces, isto temos que seguir pensando que hai que seguir evolucionando a cociña, hai que seguir enriquecendo a cociña e chegarán produtos que dentro de pouco serán nosos. O sea, quen vai dicir unha patata non é galega? Pois non, realmente non era de origen galego, non estaba aquí tanto tempo como outro produto, sin embargo, é da casa, exacto, totalmente. É da casa, absolutamente, ¿no? Entonces creo que, por eso digo que non nos pechemos nunca as influencias de fora, pero que sepamos sempre asimilalas e guardar sempre esa identidade nosa que nos marca, non? Agora que falas do produto noso, do galego e esa reivindicación que hai de que hai que apostar polo noso, non? Nestes momentos de crise tamén económica, apostar polos nosos produtores, apostar polo que temos aquí que ten unha calidade excepcional. Eu non sei se se está explotando o suficiente ou se aínda lle podemos dar un impulso máis a todo isto. Sempre temos que pensar que claro que podemos darlle un impulso máis e sempre necesitamos darlle máis forza a todo, isto seguro, ¿no? Que se está apostando, sí. Que nos dimos conta incluso durante a pandemia, creo que a xente colleu unha sensibilidade especial pola proximidade, polo pequeno produtor e pola cercanía, e incluso axudarnos uns a outros, porque ao final somos como unha tela de araña, ¿no? A sociedade se vai forjando así, ¿no? Entonces, esta convivencia, este axudarnos uns a outros, creo que é necesario para todo, ¿no? Para desarrollar o noso texido, ¿no? Fundamental. A pandemia creo que veu a facer ainda máis sobre isto, non? Moita xente que ao mellor non era tan consciente delo, creo que ten moita máis conciencia e hai máis sensación ainda de que temos que
que defender, pelear e cuidar o próximo, non? O próximo que está aí e axudar aos pequenos. Eu digo, somos a sociedade dos pequenos, ¿no? Os pequenos, Os sí, sí, pequenos, temos que convivir entre nós. Totalmente. Bueno, pregunta, a ver, comprometida, non moito. Como ves a cociña dos galegos? Os galegos cociñamos ben, sabemos comer, sei que cantidade en todas as casas un domingo unha pota de 80 kilos nunca falta, pero cociñamos ben os galegos. Mira, primeiro, que haya cantidade está moi ben, porque eso debe decir que é bo, que nos gusta comer e nos gusta disfrutar delo. O sea, Iso que sí, isto é iso sí. fantástico, ¿no? Como cociñamos en Galicia? Eu creo que estamos nun momento fantástico, fantástico. Hai restaurantes a un nivel excepcional, excepcional. Creo que nunca tuvemos tantos restaurantes que se cociñara tan ben, tanta diversidade, porque non estou falando solo de gastronómicos, os gastronómicos, bueno, aquí cerquiña, o sea, empezas a ir así por ruta, Pepe Vieira, Culler de Pau, Nos, Yayo, en Vigo, está Rafa Bruja Limón, o sea, os gastronómicos, pero pronto hai moitos locais pequeniños, ¿no? Incluso aquí en Sanxenxo, en un restaurantiño aquí de un chaval, o sea, de Miquel, que estuvo aí cociñando con algúns de nós e tal, e que fai unha cociña super franca, sincera e apetecible. Hai locais como no Náutico, hai restaurantes de produto que é maravilloso. Entonces creo que estamos nun momento mágico en Galicia, mágico, que temos que saber aproveitar e saber cada vez potenciar máis. Creo que igual nos falta máis comunicar o que está pasando realmente en Galicia. Hai que comunicarnos pouco a pouco, que tamén está ben, pero hai moitas cousas moi interesantes no mundo da gastronomía en xeral, nos viños, é por demais o que pasa en Galicia. Sempre o tema de saber visibilizar, non? É importante facer, pero case que máis importante é amosar o que se fai, non? Neste caso tamén. Claro, o sea, se pasan cousas e non as contamos e non chega ao público, ninguén se vai a dar conta que están pasando. Claro. Entonces creo que é importantísimo tamén aquí a comunicación a todos os niveis, ¿no? É dicir, tanto os responsables que os sodes vos nos medios de comunicación, como a xente en xeral. Hoxe en día hai moitos medios de comunicación, ¿no? Isto se ha socializado de unha forma tremenda, as redes, plataformas, por exemplo, os clásicos, fíjate, xa falamos de clásicos, a televisión, ¿no? Sí, é un medio clásico de comunicación e ten cantos anos, ¿no? Pero xa é un medio clásico porque apareceu un montón máis. E creo que temos que ir axudándonos uns a outros tamén non só a facelo, senón a contalo. Bueno, seguindo con este tema, non? Co tema de como comemos os galegos, eu quería preguntarse por esa dieta atlántica, que tanto se falou, non? De esa dieta atlántica, eu non sei se realmente existe, se é unha adaptación da dieta mediterránea, non sei... Bueno, a dieta non é adaptación da dieta mediterránea porque son totalmente dous xeitos totalmente claro, distintos. Sí. Esa nomenclatura ven un pouco derivada da dieta mediterránea, ¿no? Entonces queremos buscar un parangón aquí. Eu sempre digo que, bueno, o Atlántico é moi diverso, entonces cóstame falar de dieta atlántica porque Atlántico é Brasil, Atlántico é Noruega, Atlántico é Galicia, é Portugal, Atlántico é Cabo Verde. Estou dicindo sitios que nada teñen que ver, incluso nas súas dietas. Entonces, creo que é moi difícil falar dunha dieta atlántica. Eu me atrevería a falar dunha dieta, se queres, o sea, non sei, o sea, hai que acotala máis. Unha dieta galaica, se cada... Galaica, por exemplo, parecería un término moito máis apropiado para a forma de cociñar de aquí, e digamos, do lado oeste de Francia tamén, que se podría parecer, da costa norte de España, tal, isto, temos os nosos xeitos, os nosos produtos, os nosos hábitos culinarios, que son moi bons. E aparte, Galicia ten a capacidade e a posibilidade o sea, un gran poder de que é super diversa, decir, porque non só falamos de mar, ¿no? Estamos falando do mar, entonces aquí en Galicia sempre que falas de produtos te vas ao mar, pensas marisco, peixe, algas, non sei que tal, icónicos, ¿no? Pero que logo vas hacia dentro e de pronto dis, pero que temos unha cultura inmensa de aves, os capóns, os galos, galiñas, os porcos, a cultura do porco que en Galicia é absolutamente distinta ao resto de España, seguro me atrevería a decir de todo o mundo, por esa cultura de salazón, de non sei que, as reses, o sea, a vaca, a tenreira, todas estas cousas, a horta, que é a gran tapada de Galicia. Casi nadie fala da horta, e a horta ten unha capacidade inmensa. De feito, no noso menú este ano, o menú longo non ten carne só a base de peixe, marisco e horta,
sabes, para reivindicar un pouco que estamos aí, que temos unha horta fantástica, que de pronto cando chega un cliente a casa, se come un cogollo e lle decimos que está cultivado en Silleda, ostras, ten un cogollo maravilloso, ¿no? Entonces, a horta hai que... Entonces, a nosa dieta é a dieta da diversidade, ¿no? Que é tremenda, ¿no? Ahora que falabas da túa carta, para un día como hoxe, por exemplo, non? Unha tarde de verán, un día de sol, un día de calor... Como que temos. A ver, que nos podería recomendar da túa proposta actual, da túa carta? Este ano fixemos un menú moi fresco, menú longo e moi fresco, como te decía, non ten carne, salvo que o cliente comensal pida engadir unha carne, entonces podemos engadir un prato de carne, pero unha dieta para un día como hoxe basado en verduras frescas, nos peixes cociñados, pouco cociñados, ou con técnicas como os escabeches, que son maravillosos, ou os confitados, ou técnicas en donde o peixe non se cociñe demasiado, fan cociñas moi lixeiras para un verán, ¿no? O que temos que usar en verán, claro, o produto xa te marca, é dicir, peixes azuis, ¿no? Como as rinchas, as sardiñas, o bonito, e a forma de cociñar ten que ser moito máis suave, moito máis fresca, ¿no? E buscando acidez, buscando acideces, o xogo de vinagres, de cítricos, de follas frescas, de non sei que, creo que son fundamentais, ¿no? E claro, para maridar isto, os viños, como non, e ti ademais és un apaixonado dos viños, Sí. e o teu restaurante, Casa Solla, ten unha adega increíble, non? Sí, para nós é un capítulo fundamental tamén dentro do restaurante, un global, como te dices, a bodega, bueno, estamos falando de 1400 e pico referencias, ¿no? Probadelo que o viño sigue unha parte fundamental. E logo, o bonito de Galicia é que ten unha convivencia perfecta entre os viños, porque os viños galegos son totalmente distintos ao resto dos viños do resto de toda España, ¿no? En donde busca eso, a sutileza, a lixereza, a frescura, a elegancia, me atrevería a decir, respecto a outras zoas, sin que se moleste ninguén, pero creo que son perfíes, son prestacións dos nosos viños, brancos ou tintos. Somos viños atlánticos, ¿no? Esto sí que reivindicamos polo Atlántico por esa influencia do mar, da frescura, de tal, e chega hacia o interior, hacia os viñedos, e confire un carácter totalmente distinto. Creo que é maravilloso, e conviven increíblemente ben coa nosa gastronomía, que é o máis bonito de todo, ¿no? O feito gastronómico é un global, non é a comida, é todo o que en torno, ¿no? E os viños son fundamentais dentro de todo isto. Pois xa que falas de alma atlántica, que mellor exemplo que Martín Codas. Se queres, Pepe, collemos a nosa copa, brindamos, icónicas aquí en Rías Baixas, ¿no? probámola a ver que tal está. Bueno, xa teño probado, este non hai. Eu teño que confesar que tamén, que xa lemos cantos programas aquí con Bueno, con porque Martín coñezo Codas. é unha das bodegas tamén, unha das bodegas históricas aquí en Rías Baixas, ¿no? Unha das de maior produción, que cuidan tamén, teñen un montón de etiquetas aí, de cousas interesantes, diversas, distintas. O albariño para o peixe O albariño funciona para o peixe e para a carne. Para a carne. É un mito, que entón, temos, é un mito que tiño tamén na cabeza. Sí, xustamente, porque a veces os pratos duros de carne con guisos, con blancos bellos, tratados con barrica e con evolución, de pronto tes unha frescura que te axuda a comer, ¿no? Entonces, o que temos que pensar é que hai que olvidarse desa relación tan directa que temos a veces. En Galicia temos tintos fresquísimos para os peixes tamén, sabes? Claro. Aquí nas Rías Baixas, a falar de Espadeiro, Loureiro e Caíño son as tres uvas, ¿no? O sea, fundamentais, pois eu creo que hai viños fantásticos para ir cos peixes tamén, e brancos pas carnes tamén, e por suposto. Pois rachamos entón ese mito, o branco vale para peixes e carnes, e o tinto tamén, pero agora quería te preguntar pola cervexa, porque claro, hai moita xente que é moi apaixonada da cervexa, e que en moitas ocasións nun xantar, nunha cea, pide cervexa. Eu non sei se isto é un acerto ou é un delito. Sí, non, delito non é en absoluto. Joder, temos, eu creo que unha das cerveceras máis importantes, eu diría que de todo o mundo, que é Estrella Galicia, da que podemos presumir, que ten unhas cervezas tremendas, pódese maridar con cervexas. Eu creo que non hai que pecharse nunca. A maridaxe é combinar os sabores líquidos con sabores sólidos, digamos, ¿no?
e por que non, con cervexas, non? Vos digo, comentamos como unha cata aquí fai pouco, non? Seguro que aí había unha diversidade inmensa, porque cando pensamos en cervexa, igual non é un perfil solo, hai moitos perfiles de cervezas, tostadas, negras, con máis caramelos, con menos, non sei que, entonces, o sea, as IPAs, entonces cada unha pode funcionar perfectamente con un prato. Claro que se podería, pues, maridar, perdón, tampouco vamos a ser nin solo viños ou só cerveza, vamos a intentar disfrutar de todo o que podamos, que isto, eu sempre digo, a gastronomía non necesita de fidelidade, o sea, as relacións humanas sí, pero a gastronomía non. Claro. Entonces, a gastronomía temos que ser infieles, entonces, hoxe que me gustou, mañá vou a probar outra cousa, e vamos a ser abertos. Pois, de negro que quedamos con eso, preguntaba yo a Pepe Solla por esa maridaxe de cervexa, porque de contado imos asistir a unha que hubo aquí, unha cata que hubo aquí en Sanxenxo. Pepe, moitísimas grazas por achegarte ata o verán, ata o Concello de Sanxenxo, un placer conversar contigo. Grazas a vos, como sempre, que nos dure moito este verán. Pois sí, que nos dure moito este verán. Agora seguimos a esa cata de cervexas, por ali marcharon os nosos compañeiros Juanma Lorenzo e David Algarra, e a verdade é que viñeron encantados. A actividade que vamos a realizar é unha cata de cervexas, de estilos de cervexa do mundo, onde vamos a empezar primeiro un pouquiño con teoría, falar de do que é a historia da cervexa, depois vamos a falar do que son os ingredientes básicos dunha cervexa, depois vamos a empezar xa a falar da cata como se realiza unha cata de cervexas, e ao final vamos a facer unha cata de distintos estilos de cervexa, neste caso 8 estilos de cervexa do mundo. Nós o que nos preocupamos é de que a cada persoa explicarlle o proceso, explicarlle que características ten a nosa cervexa, entonces que estamos todos pretendendo a cultura cervexeira para ter que poidan consumir cervexas distintas, porque no mundo hai moitos estilos de cervexa. Pois, sobre todo, foi moi informativa para saber como empezou a facerse a cerveza, tamén como se elabora e así. Fue muy interesante porque bueno, hemos aprendido realmente sobre la cultura cervecera y bueno, ha sido una experiencia muy buena. En sabor son diferentes, normalmente estamos acostumbrados a un tipo de cerveza más comercial, pero son muy buenas. Bueno, pois a cervexa Toupiña comezou o proxecto no 2015 e estamos elaborando xa en Lalín dende finais de 2015 e a principios de 2016. E ahora mismo pois temos 6 ou 7 estilos de cervexa distintos. Nós o que sacamos é a primeira cervexa ecolóxica no 2015, ecolóxica galega. Despois, o que fixamos no 2018 sacar a primeira cervexa 100% galega, somos os únicos que producimos os nosos ingredientes, é dicir, lúpulo e cebada en ecolóxico e malteamos, e nós o que queremos ser autosuficientes, é dicir, non depender do mercado. O que se pretende é que empecen a subir, que haxa moitas cervexeiras e pois, o propio mercado pois, empeza a estabilizar e que haxa xa unha continuidade das cervexas, que poida sair unha ou dúas novas, pero non como sale agora, que ahora mismo pois, saen ao mellor 10 ou 15 no ano, pero a maioría ao ano seguinte xa non están. Claro, moitas das cousas é que calquera pensa que pode facer cervexa, porque claro, ti colles e faz unha cervexa na casa e os compañeros te din, está moi boa, métete a facer cervexa. O problema é que necesita uns registros, necesita moitas cousas que realmente ao final non poden facer. Necesita ser un profesional para poder xa sacar unha cervexa tamén con unha continuidade, con unhas características sean continuas ao largo do tempo. A clave, pois, esforzo, moito esforzo. Todo costa moitísimo, moito esforzo, moitas charlas, moita enseñarlle á xente pois, o que ten que ver nas cervexas, e despois tamén maridaxe de cervexa, é dicir, hai moitas cervexas e cada cervexa nos vale tamén para unha comida. De
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí estamos de novo no Verán Verán, no noso empeño por buscar de que faceres o noso compañeiro Juanma. Adentrámonos hoxe no mundo do piragüismo. En Portonovo, aquí no Concello de Sanxenxo, hai un club con moitísima actividade pensada para todas as idades. Dende logo que con eles dá gusto meterse na auga. O Clube de Piragüismo Cofradía de Pescadores Portonovo xa foi fundado no ano 78. Ahora mismo, permanentes, estamos superando os 100 deportistas. Temos rapaces desde 6 anos hasta bueno, un membro que maior idade ten, pois creo que está en 74, 75. A Escola de Verán este ano foi un éxito. Tuvemos que doblar turnos, tuvemos que doblar sesións, tuvemos que bueno, y reinventarnos para poder dar servicio a todos os rapaces e que tuveran a posibilidade de practicalo e non cerrarlle as portas. Os que fixeron realmente o seu traballo foron os monitores e os adestradores que tuveron que multiplicarse e ampliar os seus horarios. Temos un curso básico que está pensado en pouquiñas sesións e para xente que bota moi pouco tempo, que son 6-7 sesións, no que facemos que proben un pouquiño as distintas dificultades da piragua. Empezan por unha moi fácil, pero van evolucionando hasta que ven a dificultade. Nos facemos kayak e canoa en aguas tranquilas, pero sí que temos algunha competición na que participamos de kayak de mar tamén. Non facemos nin kayak polo, nin outras disciplinas, máis que as aguas tranquilas, sprint, ríos e travesías, e despois algo de kayak de mar. O ideal é que veña polo clube, e que intente cadrar os seus horarios cos nosos para poder participar nas xornadas, que probe, e a partir de aí, seguramente que se lle gusta o mar e disfrutar do medio ambiente na piragua, pois é o ideal. Hoxe temos a honra de poder entregarlle as chaves de que creo que estas instalacións de casi 300 metros cuadrados, aquí nunha zona magnífica que os nenos non van a ter que cruzar a carretera coas piraguas, está ao lado da praia, encima da playa prácticamente, para salir a agua, e que vai a estar gestionado todo íntegramente por o Club de Piragüismo de Portonovo. Bueno, primeiro, poder, agora con esta sede, dar un mellor servicio. E a partir de aí, pois nada, o noso enfoque sigue como sempre, dirección ás competicións, a promocionar aos rapaces que están empezando e proyectalos hacia a competición na pista, e a partir de aí cada un ten que dar o mellor de sí. Pois
Pois seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a televisión de Ferrol. O coronavirus, evidentemente, obrigou a reinventarse a moitos eventos, a moitos festivais, como é o caso do Armadiña Rock de Poio, que este ano convértese de festival muda en banda deseñada. Saudamos a Kiko da Silva, dibuixante, ilustrador. Que tal estás, Kiko? Benvido ao Verán Verán, como estás? Ben, capeando aquí o COVID este que temos en riba. Bueno, ti hoxe ves falarnos de O Último Festi, non? É unha publicación, o que decía, non? Unha publicación creada polo Armadiña Rock de Poio que se reinventa agora en banda deseñada, non? Sí, cando estábamos en pleno confinamento, puxenos en contacto comigo, co Garaxe Hermético, para axudarlles a poder levar a cabo unha versión adaptada a estes tempos estranos do Armadiña, que non se podía facer nas mesmas condicións que sempre, e bueno, artellamos a idea de facer unha BD, unha BD que valga tamén de homenaxe a todas as persoas que estuveron vindo todos os anos anteriores e que se vexan reflexados tamén nela, non? O guión caeu a cargo de Fernando Llor, que é un rapaz de Vigo que ten moitísima obra publicada e que levou o premio ao mellor guionista no Festival de Banda Deseñada de Madrid. E Pablo Prado, que acaba de sacar outra obra con Galaxia, que se chama O derradeiro libro de Emma Olsen, que adapta a novela homónima de Berta Dávila. E bueno, ambos están relacionados co Garaxe Hermético. Fernando é mestre e Pablo Prado é exalumno e premio de fin de curso do Garaxe Hermético. Bueno, esta idea de reconvertir un festival de música, un festival onde a esencia está no presencial, no estar ali, non, ao pé do escenario, esta idea de reconvertelo nunha banda deseñada, nun libro, supoño que será algo insólito, non? É algo que ata este contexto non se nos pasaría nin pola cabeza, se cadra. Sí, de feito, bueno, incluso xurdiron ideas mentre estábamos artellando, non? De facer que a propia BD fose un festival, non? Que houbera QRs nos cartaces das historietas para que a xente poidera escoitar grupos que pasaron ou que iban a pasar polo festival deste ano e que bueno, que era unha maneira de reinventarnos, non? De non rendirnos ante estas circunstancias tan extrañas para todos e intentar facer algo diferente, algo que, de feito, que vai deixar pegada, non? É a primeira vez que Armadiña fai unha banda deseñada e ao mellor xenera unha tradición, non? O día de mañá. Bueno, este proxecto como se foi artellando? Non sei se foi cada organización do Armadiña o que contactou con vos, co Garaxe Hermético, e dicir, teño unha idea na mente, se cadra, podemos ir tirando deste fío, non sei, como foi esa idea inicial ata chegar ao resultado final? Sí, xurdeu deles, eles puxeronse en contacto con nós e bueno, pedíronme que lles buscase a maneira de poder levar a cabo unha BD, non? E bueno, como temos moita experiencia, levamos 9 anos impartindo BD e 20 e pico anos de experiencia profesional facendo cómics, pois o que artellamos foi algo específico para eles, non? Que se axustase ao que eles buscaban, ao seu orzamento e que fose o máis diferente posible para que chamara a atención da xente. Bueno, como foi esa suma, non? De sumar a Pablo Prado por unha banda coas ilustracións e por outra banda a Fernando Llor, considerado, como ti ben dicías, un dos mellores guionistas actuais. Como foi esa combinación, esa suma deses dous talentos para dar como resultado esta publicación? Bueno, a Fernando coñezo moito porque traballamos xuntos e bueno, agora vou editar a súa próxima novela gráfica en galego e bueno, a Pablo pois o tutoricei e bueno, guieino para que fixera a súa primeira novela gráfica con Galaxia, non? Entón, sabía como funcionaban ambos, aparte estou a piques de publicar unha BD que escribín eu e que debuxou Pablo Prado, que se titúlase Os berros da motocicleta, que vai sacar o Concello de Pontevedra, sobre a vida da muller de Viviano Sorio Tafal, que foi o primeiro alcalde de Pontevedra, que se chama Josefina Ruti,
e que conta a súa vida, non? A vida desta muller que é descoñecida e que realmente foi tremenda. E a miña experiencia con Pablo fixo ver que era a persona idónea, non? Para poder facer esta BD que se ten que facer en tempo récord, o sea, é unha BD feita en uns tempos moi complicados, non? E claro, necesitaba tamén un guionista que estuvese moi a pé de rúa dos festivais e que lle gustase moita música e Jor ata tivo, cando era xoven, un grupo, non? Entón dixen, bueno, é idóneo para Fernando facer isto, non? Contanos un poquinho cal é a esencia, porque eu, ata onde sei, hai 4 personaxes que, evidentemente, son moi festivaleiras. Non sei se nos podes avanzar un pouquiño do miolo desta banda deseñada. Bueno, sin destripar moito, o que se trata é facer unha historieta na que, aínda que hai uns protagonistas que teñen nome e apelidos, a xente se sinta moi identificada, calquer persoa que pasou polo Armadiña se sinta totalmente identificada e que vexan que é un festival diferente, vivo, que ten unhas características moi concretas, non? Bueno, pois é un grupo de amigos que van celebrar o último festi antes de marcharse, non? Antes de irse fora a vivir cada un a súa vida e bueno, pois digamos que tamén unha alegoría de que para moitos o mellor pois este podía ser o seu último festi que ao final pois seguramente non o puderon celebrar como quixeran. E bueno, tamén é unha maneira de amosar todas as pequenas pinceladas que ten ao redor o festival, porque é un festival diferente, un festival que non é solamente música, non? Que ten máis eventos culturais e que aparte pois no entorno onde se fai provoca que sexa especial, non? Un festival especial, sen dúbida. Bueno, xa presentachedes un pequeno adianto, pero non sei se xa tedes data definitiva para poder telo nas nosas mans, para poder mercalo. Bueno, calculo que aí depende do nivel de produción, aínda que Pablo é moi rápido, calculo que outubro estará xa bueno, iba a decir nas librerías, pero tamén pues, estarán a venta online. Online, claro. Bueno, facilitándose a todas as persoas que queiran facerse con el. De todos os xeitos, hai xa exemplares do preview, que as primeiras páxinas, que se poden baixar dende a propia páxina web da Armadiña, el ler esas primeiras páxinas da historieta gratuitas, non? Bueno, dicían dende a organización do Armadiña que, claro, tendo o garaxe hermético en Pontevedra, que sería como un pecado incluso ir a buscar talento fora. Non sei se neste caso, tamén neste contexto actual, tamén é o momento, a través deste proxecto, tamén de reivindicar o talento da casa, non? Sí, moitas veces eu creo que o que nos sucede que isto é algo tremendamente español, non? De valorar as cousas que temos cando nos las valoran dende fora, e aquí ao final temos, mira o que temos, non? Temos as mellores praias, temos o mellor clima, aínda que non o decimos para que non veña demasiada xente, a mellor comida, eu creo que temos os mellores artistas e o que temos é que promocionalos, non? E isto que fixo, eu creo que foi darnos de conta de que realmente tiñemos moitas posibilidades de unirnos e de provocar novas sinerxias, non? Que eu creo que isto vai deixar huella o día de mañán, non? Que non vai ser nunca máis, o mundo da cultura non vai ser o mesmo despois desta situación que estamos a pasar. Falando da túa escola profesional, preguntarche por todos estes meses que viñemos arrastrando, como vivichedes, como foi a vosa situación durante todo este tempo, non sei como vos sentiste, se cadra abandonados en algúns momentos, supoño que incluso se chegaría a ese extremo, non? Sí, foi complicado, porque, bueno, nos realmente reaccionamos moi rápido, porque eu dime conta, eu traballo en prensa, entón o ler prensa internacional todos os días dime conta de que o que estaba acontecendo en Italia iba a saltar, non? Porque cando vemos as cousas en lugares lonxanos, non? Como China, pois pensamos que a cousa vai quedar por aló, non? Pero claro, cando ves que Italia estaba na situación na que estaba, eu dime conta xa o mércores que aquelo iba a chegar, non? E o xoves mandei a todos os meus alumnos, non rematamos nin as clases, dixenlles, collede as cousas, marchede para as vosas casas, e algúns nin sequera creían que
o que estaba dicindolles era certo, non? De feito, días despois me dixeron, pensamos que tolearas, profe. E o luns, martes, nos xa estábamos traballando online. Merquei uns programas, pasei os mestres e bueno, reconducimos dunha maneira moi complexa, porque claro, nos damos clase de banda deseñada, hai que debuxar, son moitas clases prácticas e foi moi difícil. De feito, eu teño a sensación de non ter dado un curso, ter dado dous, non? Porque foi tremendamente complicado. Donde sí que notei un pouco de desamparo? Pois que eu fun das poucas empresas culturais que non fixen ningún tipo de corte, non? Seguín pagando os meus traballadores, mantiven todo en marcha, gastei cartos para poder manter todo aquilo en marcha, e os alugueiros, a luz, a auga, se seguían pagando, aínda que non estábamos disfrutando do local, non? Xa. Houbo axudas para aquelas persoas que mantivemos, digamos, a economía en marcha? Ninguna. O sea, solamente hubo axudas para aqueles que tuveron que baixar a persiana, non? E, sin embargo, os que fixemos o esforzo, pois, realmente nos deixaron de lado. Eu sabía o que estaba facendo, porque todos os meus traballadores veñen do mundo da cultura, e se eu paraba e os deixaba tirados, pois iban a estar nun problema gordo, non? Porque a xente que vimos do mundo da ilustración non nos podíamos acoller ás axudas institucionais, porque facemos a declaración anual. Entón, non podíamos demostrar que tiñamos pérdidas ata xuño. Claro. Entón, claro, non habería ningún tipo de axuda, nin para pagar autónomos, nin para demostrar que non tiñamos ingresos, non? E isto é unha das cousas que reivindico agora mesmo, que é que o mundo editorial parou, e o mundo editorial estamos sacando agora libros que eran para o mes de abril. Eso significa que temos 4 ou 5 meses que se moveron. E o moverse significa que daqui a final de ano non vai haber encargas. De que vamos a vivir a xente que facíamos libros e que nos dedicamos a ilustrar e a narrar, non? Pois, non vamos a ter traballo ata o 2021, non? E, sin embargo, non se está plantexando, non hai ningún tipo de axudas. Se xenerou vía internet unha plataforma que se chama SOS Gráfica e fixemos forza o máximo que puidemos, porque nas axudas institucionais, dende o Ministerio ata as da Xunta, o mundo da gráfica estamos totalmente abandonados, non? Situación difícil dende logo, pero non sei se, malia todo isto, todo este período que vivimos, se, por exemplo, a ti, a outros creadores, vos serviu de inspiración. Non sei se atopachedes en todo isto tan insólito que nos tocou vivir esa beta de creación. Bueno, eu, como traballo en prensa, levo facendo viñetas, máis de 400 viñetas sobre o coronavirus, co cal, a verdade é que eu creo que é a primeira vez que fago tantas viñetas do mesmo tema. Sobre o mesmo tema, non aí estás día a día, non? Nas páxinas del Correo Gallego, non? Sí, é bastante complicado xa facer humor diario, facelo dun tema que ao final é monotema, pois é moito máis complicado, pero quitando iso, eu creo que o que provocou toda esta situación foi todo o contrario. Provocou que tuveramos un parón creativo, porque somos humanos e que ao final todo isto tamén nos afecta e cavilamos que vai a suceder. E eu creo que este tipo de situacións o que xenera é incerteza, non? E incerteza tamén respecto a cuestións creativas que te fan ver que o teu traballo moitas veces depende tamén do estado de ánimo dos demais, non dos teus, non? Sino da xente que te rodea. Eu, persoalmente, quitando o tema da prensa, a nivel creativo, todo o contrario, me bloqueou, me produxo moita inquedanza e moitas dúbidas do que iba a suceder no mundo, e o último que me apetecía realmente era poñerme a crear cousas. Bueno, Kiko, trouxeches contigo esta publicación, Colla se queres, unha publicación que estamos agora coñecendo porque aínda non saiu, se non me equivoco. Si, chega ás librerías en breve. Contanos un pouquiño de que vai todo isto. Bueno, pois esta é unha das novidades que iba a salir antes do confinamento e que chegou agora. Presentámola no Viñetos do Atlántico, a última obra de Miguel Anxo Prado, chamase O Pacto do Letargo. Sí.
E, bueno, está é unha triloxía, o primeiro volumen, aínda que se poden ler de maneira autoconclusiva, e bueno, pois realmente é unha historia que mezcla a ficción, a aventura, cas lendas, non? Que xa ves este demo e este dolmen tan galego, non? Con algo que realmente Miguel Anxo non o fixo querendo, vale? Isto está feito dende hai máis de 2 anos, leva voltas con isto, e o xérmolo foi xa hai un montón de anos, pero realmente está falando do home e a natureza, non? De como o ser humano pois está todo o tempo con unha especie de pulso co mundo no que vivimos e como moitas veces estamos tomando decisións trabucadas, non? E isto é unha mezcla de ficción e realidade para facer un TVO para todos os públicos, non? Creo que das primeiras obras que se poden ler en familia de Miguel Anxo Prado, ata agora sempre iba a un público máis adulto, e bueno, ten unha edición especial, moi diferente ás de outros idiomas, nas que podemos disfrutar da obra orixinal sin toda o que son os parámetros de editorial, non? Porque me parecía tan impactante a portada de Miguel Anxo que me pareceu bonito amosala tal cual eu a vin cando me ensinou, non? No seu estudio. E, bueno, logo ten un papel especial, está feito con un papel para que os debuxos de Miguel Anxo se parezcan muitísimo a súa obra original, e, bueno, e logo ten este xogo na que se fai un xogo narrativo cas propias runas que aparecen nas árbores do bosque, e bueno, este libro non ven só, ven acompañado de outro libro. E a che dicirei o nome de Atelier Miguel Anxo Prado, non? Efectivamente, que é un libro especial, é un libro que destas libros que eu quería ter cando era cativo, cando empezaba a dedicarme á banda deseñada, que é entrar dentro do taller dun autor, non? E bueno, é un libro making of, no que podemos ver todo o proceso creativo do Pacto do Letargo, dende o xérmolo da idea, a escritura do guión, os primeiros bosquexos, trae todo o storyboard das 100 e pico páxinas do Pacto do Letargo, e durante máis de 20 páxinas Miguel Anxo Prado conta toda a súa experiencia na que leva traballando durante máis de 40 anos, non? Eu creo que é un libro que é moi interesante, non solamente para a xente que nos gusta a banda deseñada, sino para os colexios e para as persoas que teñan curiosidade, non? De como se fai BD e de todo o traballo que hai detrás dun cómic. Cando sairán á luz, Kiko? Pois chegan o venres desta semana, chegan as librerías galegas. De feito, para axudar as librerías especializadas, fixenlles un pack especial con un desconto para que puderan agasallar aos seus clientes e gañar eles tamén un poquinho de cartos, porque o que che decía, eu creo que isto fixo que fixéramos piña, non? E que pensáramos que sin unha parte do engranaxe todo se iba ao garete, non iba a funcionar, e creo que xa se viu no Viñetas dende o Atlántico que facendo as cousas con un pouco de sentidiño, non? E con cabeza, pois se pode chegar a provocar que siga habendo cultura e que a cultura non contaxia, non? O que contaxia somos nós que facemos malas cousas. O que temos é que intentar cumplir as normativas, limpar as mans, poñer máscara e seguir ca nosa vida o máis normal posible, non? Bueno, pois convidamos aos nosos espectadores a que se acheguen ás librerías, a que boten unha ollada, a que busquen tamén o Pacto do Letargo, que ademais cando emitamos este programa xa estará á venda esta publicación. Nos de contado, imos coa nosa segunda actuación musical desta semana. A noso nos queda aquí cocollélanos a copa de Martín Kodaks, darche as grazas por estar hoxe connosco aquí no Verán Verán e brindar porque siga a cultura.
os meus amores non quero olvidar. Eu namoreime dunha nereida na beira do mar. Tiña nos peitos floreiros de espuma, os ollos casios de doce mirar. Rizaba a brisa os negros cabelos, mentras decía amoroso cantar. Eu namoreime dunha nereida na beira do mar. Alcanzou o mar, horizonte sin fin. O sol navega rumbo do sol por. Está cantando na praia Nereida unha sentida cantiga de amor. Cargo no peito un tesoro escondido, un cofrecheo de amor sen abrir. Pola ribeira espero a chegada dun namorado para compartir. Dun namorado para compartir. Namoreime dunha nereida na beira do mar. Eu namoreime e os meus amores non quero olvidar. Os meus amores non quero olvidar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Pois aquí seguimos no Verán Verán en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Xa saben que aquí neste programa estamos a buscar a praia deste Verán Verán deste Concello de Sanxenxo. Hoxe toca unha das praias máis emblemáticas de toda Galicia. Non marchamos moi lonxe porque hoxe a quenda de Silgar. A praia que vimos hoxe é seguramente a máis famosa do Concello de Sanxenxo. Está situada xusto no centro da vila. Este ano foi noticia porque o Concello a parcelou para velar pola nosa seguridade. Penso que non necesita presentación, pero hoxe visitamos a praia de Silgar. Nos gusta mucho que es una playa amplia y que se puede estar tranquilamente a gusto. La que más acogedora, la que más nos llama la atención y la que el mejor clima tiene y todo. Pues que bajas de casa cuando quieres, subes cuando quieres, no tienes que coger el coche, tienes las heladerías y todo detrás. Pues me parece bonita y además está cerca de los bares, si te quieres a tomar algo después, pues lo tienes todo cerca, está bien cuidada. Es una playa muy maja, está muy bien, un buen clima, un buen ambiente. Y nos parecía un sitio interesante para conocer este año. É a playa por excelencia máis famosa do Concello, ten unha longitude que é cerca dos 800 metros, non hai moita corriente, tampouco moitas olas, é unha playa urbana que está encerradiña, entonces é ideal para o baño. Está buena, por la mañana nos bañamos y estaba buena, no sé ahora por la tarde igual aún
nos están atreviendo la gente, pero a mí me parece que está mucho mejor este año que otros. Un saludo para Verán Verán. Bonjour Alicia. Un saludo para Verán Verán. Sobre todo nos gusta tomar el sol y pasear por la orilla de la playa. Tomar un sol, bañarme. Bajamos, echamos unas cartas, nos contamos unos cuentos, cosas así. Comer y beber y disfrutar del tiempo. El alquiler de este tipo de mobiliario de playa, ¿no? Te permite venir tranquilamente a la playa, no tener que venir cargado con sillas, con sombrillas. Bañarnos y luego podemos jugar a las cartas o eso, o caminar por la playa. Pues tomar el sol, pasear, lo que pasa es que ahora con el tema de la mascarilla es un poco complicado, y bañarnos y nadar y así. Relajarnos, hablar y poner el mundo de vuelta. One chance is all you need. Let's live our lives, proceed. All love, no enemies. Momentos, por ejemplo, que a marea esté bastante alta e haya bastante xente, nos colocamos polos accesos e xa recomendamos a utilización das parcelas. Pues muy bien, muy acertada. Me parece estupendo que todas las medidas de seguridad que se puedan poner son apropiadas. Pues me parece muy buena medida, sobre todo pues para poder establecer la distancia de seguridad. A mí me gusta estar en la parcela porque me da seguridad. Me permite mantener las distancias. Así no me pasan por al lado, estás aquí a tu bola, muy bien, perfecto. Como podemos comprobar, a seguridade e a comodidade é o que a xente máis valora desta praia de Silgar. E nós rematamos xa por hoxe. Así que, David, agora nos imos a tomar algo e vos podedes seguir co programa. Pois ala, aí deixamos a Juanme e a noso compañeiro tamén a David que descansen un pouco logo desa reportaxe. Agora xa saben, a última palabra teñena como sempre vostedes, son vostedes os que teñen que decidir cal praia é a gañadora destas dúas que lles imos presentar, esta que acaban de ver, a praia de Silgar, e a que lles imos amosar a semana que ven, a praia de Major. Xa saben, andamos a buscar aquí no Verán Verán a praia deste 2020 deste concello de Sanxenxo. Na enquisa da semana pasada, por certo, a praia gañadora foi a de Pragueira. Nos, entretanto, seguimos con máis cousas aquí no Verán Verán, Canal Rías Baixas, Televigo, Telemiño, Canli Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Poesía, música e moita retranca, así podemos definir brevemente as nosas seguintes convidadas. Lucía Aldao, María Lado ou o que o mesmo Aldo Lado, que tal como estades? Moi ben, benvidas ao Verán Verán. Bueno, dicía eu, poesía, música e moita retranca, pero claro, o típico que fago cando veño a preparar unha entrevista do programa, que fago? Buscar en Google, Aldo Lado. E que me parece? Pois, grupo musical. Nada máis e nada menos, non sei se xa empezo un pouco mal a cousa. Bueno, facemos música. A ver, non é mentira, pero bueno... Pero tampouco é verdade de todo. No, supoño que é difícil así buscar así... Bueno, unha definición, non, para o do lado. Sí, pero sí que somos así unha especie de mix entre poesía, sobre todo, que é a protagonista do que facemos, e despois están así a mesma altura, digamos, a música e o humor tamén. Claro. Que tal está indo o voso Verán Verán? Porque claro, houve moitas cancelacións, houve moito que reprogramar, bueno, como está indo a cousa a nivel de actuación? Vai indo, non temos tantas como outros anos, igual, sí. Sí, tuvemos aí a mala sorte de que o confinamento coincidiu así cos nosos meses fortes de traballo, pero bueno... Sí, por exemplo, no mes de maio, non que un mes por antonomasia, non? Sí, o mes das letras, abrilo do libro, maio das letras, pero bueno, o importante tampouco eran os bolos naquel momento. O que máis botamos de menos, eu creo, do Bran é facer esas actuacións de jarito, así, de bar, que sí que nos daban así moita vida no Bran, e eso sí que é unha mágoa que se perdiu, que me parece un pouco injusto tamén, porque unha cousa é o ocio de ir a tomar solo copas e outra cousa é poder disfrutar así de ocio en un espacio como é unha sala que programe concertos ou así. Eso é o que máis boto de menos. Sí, eu tamén, pero cambiamos ese tipo de actuacións que agora non poden darse por actuacións ao aire libre en prazas, que eu personalmente estou disfrutando máis que outras veces. Quero dicir que
porque son espacios así moi seguros en canto a respetar o protocolo de seguridade e estas cousas. Entón, pois está guai tamén saber que estás actuando ou observando ou de público ou de artista, non, pois formando parte dun espectáculo con toda a seguridade do mundo. Entón, pois temos así tamén a sorte de poder estar traballando de forma segura e facendo que o público tamén estea seguro, non? Bueno, un pouco o que dicía María, sodes poetas, pero poetas todoterreo, eu creo, non? Porque tanto os vale un teatro, como decía María, un jarito, como tanto agora lle vale a xente que nos contrata. E a que nos ven ver. Como é iso, non? De facer poesía, quizáis, por exemplo, nun pub, aí un venres á noite? É unha sensación a que eu pensei. Eu, cando empecé a recitar de adolescente, xa facía recitais en jaritos, pero eran recitais máis serios, digamos, non? Máis normais, máis convencionais. E nunca pensei que íbamos ter un jarito cheo de peña ali pedíndonos outra, sabes? Que a veces pedindo máis poesía. Claro, que a veces temos que dicir, ide para as vosas casas, que isto é poesía, joder. Vivimos nun soño cumprido todo. Sí, é moi bonito, claro. Hai poder decir que vivimos do que nos gusta facer, que é recitar, e decir, pois a xente venos a ver a nós como quen vai a ver a unha banda, e teñen así, hai ese rollo eufórico entre o público, é un luxo, a verdade. Claro, con todo isto que me estades contando, non sei, para facerme tamén un pouco interesante, non sei se vos considerades un verso solto dentro da escrita galega. No, porque hai máis peña como a nós. Sí, formamos, ainda que non sexan exactamente o noso, nos formamos parte da tradición literaria galega e cada quen ten as súas particularidades e nós pois temos así esta particularidade do jolgorio e da alegría. Hai máis peña que fai rollos que non son estritamente recital convencional, entón eu non me sinto así un bicho raro. Non, para nada. E ademais, claramente, o xeito de chegar a poesía a outros sitios, non? Pois, a poesía non necesita de nada máis, evidentemente, pero, bueno, para certos ambientes... Bueno, sí, vale, sí, mentín. No, pero sí que é certo que para certos escenarios, pois está ben que leve aí esa compañía da música ou esa compañía do humor ou a compañía do que sexa, quero dicir. Ou a compañía da cervexa, non? Sí, efectivamente. O caso. Claro, por suposto. Bueno, e calega a vosa causa, non? Por que escribides? Por que recitades? Que vos move a facer todo isto? Porque non queremos traballar, facemos todo isto para non currar. Mira, non facer nada é moi esclavo. Sí, moi sufrido. Nós estamos matándonos todo o tempo a traballar, que a intención de non facer nada ese momento non dá chegado. E mentres, pois facemos isto así tan divertido, que leva moito traballo detrás, pero sí que é un curro divertido, que pois andar recitando en canto escenario se nos pon por diante, non? Sí, e creo que, bueno, eu non me caso, polo menos escribo pola pulsión de escribir, quer decir, porque sientes así esa necesidade ou tal, pero sobre todo escribo porque me gusta, non escribo sempre para volcarme e sandarme, non? Como pasa moitas veces ao principio cando comezas a escribir, sino que o fago porque disfruto, é un traballo que disfruto, e se é certo, escribo, facemos isto por non traballar, digo en serio, porque facemos isto porque nos gusta vivir de isto, e non vivir de outra cousa. Si temos que currar de outras cousas, eu teño currado de moitas cousas, pero si é certo que facemos moito esforzo en vivir disto, que ao fin e ao cabo é o que nos gusta facer, e vivir de escribir. Hai unha paixón, claro que sí, que nos permitiría seguir escribindo, sexa cal se tuésemos outras dedicacións, pero a paixón xa se fixo oficio, e o oficio, pois, ten traballo detrás, claro, é o que hai. É unha sorte, non? Sí. Bueno, como vedes, aínda coas preguntas serias, non? Como vedes o sector cultural en Galicia antes e agora, despois da pandemia? Como vedes o apoio que recibides, por exemplo, das institucións? Como vedes o tecido cultural, o motor da industria cultural? Como vedes todo isto? Bueno, a miña opinión é que o sector cultural galego é moi feble, ten unha estructura moi feble que sempre está a piques de se derrumbar, e agora está peor, claro, agora está máis a piques que de derrumbarse. Creo que hai realmente moi pouco interés en apoiar a cultura en xeral, a literatura e a lingua en concreto. Creo que hai moi poucas ganas de apoialas, e entonces non se desenvolven estrategias realmente serias e potentes, non se atende ás persoas que xeramos a cultura, por exemplo, temos moi poucas posibilidades de pedir axudas ou de ter un regime específico, fiscal. Poucas axudas que hai non son axudas, son máis ben parches, ese tipo de cousas. Si, parece que sempre está todo un pouco como collido con pinzas e que está ao borde do abismo sempre, non? A ver, é que o sector cultural é das últimas cousas nas que se pensan sempre, entón nunha situación como esta, pois agrávase todavía máis esa situación, entón pois parece que
incluso entendo que vaya todo tan mal, non digo, claro, como iba a ir ben agora, non era o que faltaba, era unha cousa inexplicable que fose ben agora. Entón, pois estamos así, non ca resignación, pero sí, bueno, pois loitando por seguir traballando o noso, que é o que nos queda. Quizáis non a administración algún día non escoitará non esas demandas de Querida todos administración. temos unha mensaxe para ti, non? Non, porque claro, sempre que se escoita non a artistas profesionais que vivides disto, sempre ao final a reclamación é a mesma, que polo menos que se nos escoite, non? Sí, molaba que se fixera algo, pero que nos bueno, escoite xa estaría ben. É bater contra unha pedra, entonces, bueno. Bueno, deixamos xa a sección de preguntas serias, vale. Esa mestura de poesía, de humor, de música, un proxecto que naceu así de forma espontánea ou un proxecto que se tivo que cociñar? As dúas cousas, sí, non? Un pouco. Fise cosendo porque as dúas viñamos dunha experiencia previa cando nos conocemos hai 15 anos, que facemos este ano. Facemos 15 anos de matrimonio este ano. Sí, de aldao lado. Entonces viñamos as dúas de algo previo, e as dúas traíamos algunha idea na cabeza por separado de que queríamos facer algo distinto, ou seja, levar a poesía a escena sobre os escenarios de maneira diferente. E despois de maneira, bueno, conocémonos casualmente, compartimos un pouco esas inquedanzas e despois fui xurdindo aldao lado de maneira moi espontánea, porque eu creo que tanto na xénese como no espírito de aldao lado ten moita importancia a espontaneidade, e na xénese é certo que coincidimos e as primeiras cousas que fixemos con ese selo de aldao lado caracterizábanse por ser cousas que xurdían así de maneira moi espontánea. Si, nós fomos construindo unha amizade paralelamente ao proxecto aldao lado, e foi un pouco un deixarse levar, ver por onde respiraba o público, por onde respirábamos nós tamén, que queríamos. E descubrindo aí tamén sí. cal era a nosa linguaxe. Sí, efectivamente. En estes 15 anos de matrimonio, como dicides, como foi esa convivencia, sobre todo como foi esa evolución, non? Comparamos a vos hoxe coas vosas personalidades de hai 15 anos. Pois mira, ás veces penso que cambiou todo moitísimo e que non somos aquelas persoas e non cambiou absolutamente nada, pero nada de nada de nada. No, querémonos como o primeiro día. Sí, querémonos como o primeiro día. Que iso é difícil tamén. E bueno, é unha unidade familiar onde unha vive en Vigo e a outra vive na Coruña. Esa é a nosa clave, que nos vemos pouco. Sí, esa é unha clave guai. É o fundamento da nosa amistade. Bueno, temos así bastantes actuacións durante todo o ano, normalmente na era pre-COVID. Entón, bueno, pois facemos así, bueno, temos moita convivencia, eu vexote bastante máis que a gran parte da miña familia. Claro, iso pasa moito tamén cos compañeros do traballo, que ao final somos máis que... Que María é familia, claramente. Entón, pois, nada, eso ten unhas partes moi chulas, claro. Bueno, hai uns minutos recibimos aquí a Kiko da Silva e preguntábamos polo que foi a creación durante todos estes meses de confinamento, e ele nos comentaba que para el, bueno, a parte que tivo que facer día a día aí coas súas viñetas no xornal, que sí, que non lle quedaba outra, pero despois, en por el, que non atopaba inspiración en todas estas cousas apocalípticas que vivimos, que non atopaba inspiración. Non sei se vos compartides o que nos comentaba Kiko, ou se vos si atopache despois en todo isto algo para crear. Un confinamento moi productivo, pero... Sí. Eu tive un confinamento productivo porque nós tivemos como aldao lado algún traballo, entón fixemos así varias cousas para a rede, e despois a min salironme outras cousas e tiña pendiente rematar de escribir un libro, entón escribino. Claro. Xa non podía escaparme, entón xa estaba na casa escribino. Entón sí que foi productivo, pero e porque estuve nunha escrita dun proxecto, unha escrita colectiva que publicábamos semanalmente con Ledi Costas, co Hematocrítico e con Daniel Landesa, e era unha noveliña, entonces, claro, tiña que escribir todas as semanas, ou seja, que eu non me queixo, eu fui moi productiva durante o confinamento, fixen o meu e o de Kiko da Silva. Ti, Lucía? A ver, eu sí que fixen cousas, pero bueno, tampouco me mola moito poñer o foco aí nas partes boas do confinamento, porque realmente, non foi algo tan guai, foi un desastre todo. Sí. Pero bueno, sí que agradecín esa baixada de ritmo que veu marcada pola ausencia de movimento, basicamente, e que bueno, que sí que é certo que nós, que levamos así moi baqueteadas tantos anos, pois de repente esa sensación de poder estar na casa, bueno, mirando desde a parte romántica do asunto, si é que a ten, de poder estar na casa máis tempo e tal, pois sí que hai unha baixada de ritmo que a cabeza o agradece ou parece que o agradece, pero nós realmente sí que somos desa xente que funcionamos guai e estamos ben e nos mantemos moi ben
cando temos caña detrás, sabes? Sí, sí, Cando sí, hai sí, sí. pois moito movimento, moitas cousas que facer. Entón, pois foi aí, tuvo a súa dureza, pois lidiar con ese ritmo tan diferente, que como che digo, tuvo cousas boas, porque unha baixada. Pois fregaste os cristales. Unhas ventas relucientes, Hombre. o azulín por entre as xuntas dos, unha maravilla. Pero cando todas as cousas xa están feitas, cando xa fixestes o pan, xa escribiches o poema, xa tal, que queda? Pois queda unha sensación que non é nada chula. Sí, comparto Entón, totalmente bueno. con iso, porque sí que parecía que andábamos demasiado rápido, non? E que foi Sí. un momento de por fin non Sí, teño sí, nada sí. que facer, porque, bueno, non podo Porque non sair se da pode casa, facer nada. pero bueno, vamos a amasar pan, que non pasa nada e vamos a olvidarnos un Sí, poquinho pero é todo de... así como unha falsedade de sensación do Sí, momento. sí, Pero bueno, sí, sí que eso existiu, esa baixada de ritmo mental, sobre todo, existiu, e é o único que podo agradecer do confinamento. Despois, pois, ojalá que todo isto pase. Que non teñamos que volver a amasar Claro. pan. Bueno, os vosos espectáculos son tamén pois unha inspiración para moitas persoas que descobren tamén a poesía grazas a esta modalidade non tan peculiar de transmitir a poesía. Non sei se esa sensación vos chega a vos cando estades aí co público. Sí, que nos somos fillas desa sensación, quero dicir, nos dedicámonos o que nos dedicamos porque na nosa adolescencia Vimos tuvemos a peña sorte, que facía claro. cousas así, o sea, que eran as marxes do convencional e desexamos facelo. Claro. No caso de Lu, un espectáculo de Lino Brasi, no meu caso, eu vin a Ronsel recitando Sí. no instituto cando eu iba en primeiro, flipén, salín dali e dixen, eu quero facer isto. E claro, é unha sensación aí moi guai. Recordo que estivemos o ano pasado nunha altra noite, na que había peña daquela que eu vi de recitar e contabas, sabes, e dixías, ai, eu... E cando me encontro con alguén daquela pandilla de Ronsel e eu dis, tío, pues eu fago isto porque vos vin a vos e entendo que para eles tamén é un rollo moi bonito que alguén chegue con esa historia aí. Jo, aí hai unha débeda da que non es consciente, que evidentemente non traballas para saldar esa débeda, pero sí que é así, jolín, que está guai que a xente, sobre todo a xente nova tamén, non, pois vexe así contidos diferentes, que non vayan sempre o mesmo tipo de espectáculos, entón, Ou pois... a mí molame cando nos ven a ver xente que non é, sabes, que acabas o recital e dixe, eu nunca fui a un recital de poesía. Sí, que te ves na obliga a dicirlle, bueno, non son todos así. Non te pasalas con esta idea. Pero é bonito, porque é peña que ven super emocionada e dicir, é o meu primeiro recital de poesía, e diste, joder, pois é guai, non? É unha sensación aí, peña que non por idades solo, sino por ambientes ou por, sabes, por ocio, pues nunca se achegaría un recital. Sí, normalmente é peña que ven levada por outra peña. Sí, é o millor de que ben. nos programen así en sitios tan dispares, Claro, non? É o máis chulo. Sí, sí. Ou que nos vendan como teatro. Eso. O que nos vendan que como ven moita teatro. xente enjañada. Ou como monólogo de dúas persoas. Claro, tamén, como monólogo de alta ao lado, en plan, somos dos pavas, cuidado. Sí. Mira, outra cousa que tamén, cando estaba buscando información e tal, atopei esa grabación vosa, ese espectáculo, non? Da colocación dos pronomes. E eu teño un amigo, e casualmente, isto en serio, a fin de semana pasada, é un amigo de Madrid que chegou a Galicia agora que quere aprender galego e dixen, vas flipar co tema dos pronomes. Mano de santo. E buscando cousas sobre vos, atopei ese vídeo e dixen, así vas a aprender os pronomes, amiguiño. O sea que tamén facedes unha divulgación tamén da nosa lingua. Bueno, nós, hoxe por hoxe, el gallego somos nosotras, Dani. Que xa ninguén máis o fala. Vos faltan as letras, nada máis, non? Solo eso en vida, que En sería realmente letras en vida. glorioso. Sí, a verdade é que... O dos pronomes é unha tontería, ese sí que saliu dunha inspiración dunha tontería un día nun hostal en Santiago. Todo en el ao lado nace da tontería. Sí, Decir, non hai un sentarse e imos a falar seriamente sobre isto. Todo parte do easy, tal. Todos son easy. Que pasa? Que despois, bueno, claro, a forza de mover moitas cousas por aí, ou de crear de repente un contido que sei que era necesario, como é uns truquis aí para eu sei que comunicación. está a xente piando polo número ao lado dos tempos compostos. Dos tempos compostos. E polo do N velar tamén, que a lo que lle costa moito tamén lle dixen que iba a ser unha cousa complicada. Sí, eso é máis complicado. Bueno, Lucía, vexo que trouxeches a guitarra, supoño que non será parte do noso decorado, non? No, parece que non, parece que carguei eu con ela. Sí, entón, se queres, podes collelas, se te apetece. Claro, perfecto. Unha que saibamos todos. Unha que saibamos todos. Que saibades bolas dúas e xa chega. Vale, pois María vai empezar recitando este así o típico tema co que abrimos moitos recitais, non? A canción de inicio. Este é o momento inmediatamente anterior a
No seu silencio, intúese o ruxir crecente dun futuro que se está formando miles de kilómetros mar adentro. É unha certeza que se ten antes no peito que nos oídos, como nos mellores temas de Massive Attack. É a certeza de que a onda virá. Quen sabe se a erguernos ou a revolvernos polo fondo ca boca chea da area, pero a certeza ao fin de que virá. E de que neste punto, onde a agardamos, somos o diminuto inicio dunha persoa que aínda ha de ser. O pairo, flotas na inmensidade do océano. O mar é aterrador, é escuro, é cobizoso das xentes. As sombras dos escualos apenas se distinguen. You are the crazy acrobat. You are the witch, I am your god. I want to be a bit like you. I hope you don't mind if pero tamén é fermoso. É doce ver o sol bordar de perlas a espuma, ser parte da canción feliz do océano e saber que aínda os músculos non conocen o cansancio, saber que aínda podemos remar, saber que aínda podemos remar co corazón ardente. Este é o momento inmediatamente anterior a. E co peito sobre a táboa, mira a praia por última vez, e por última vez, vela con estes ollos, porque só as que non luitan permanecen indiferentes ao paso da onda. I love the way your body's made. I love the way your voice is like sex TV, the whisper upon your ear. I want to be the best you meet. Night, oh, said I die. Night, oh, said I die. Que bonito, que maravilla, moitas grazas por este pequeno aperitivo que sirve tamén de primeiro prato para todas aquelas persoas que digan e estas mulleres entón cando as podemos ver, cando van a actuar, non? Cando poderemos ir a un recital dos seus, así que é o momento de avanzar datas, non? De autobombo, para saber, pois, iso, onde ides a actuar no máis inmediato. Pois mira, como al ao lado, estaremos o 3 de setembro no acto de apertura da FIOT, do Festival de Teatro de Carballo. Sí, un sitio que sempre nos tratan de maravilla, que levamos moitos anos indo, que é un luxazo poder que conten con nos cada ano, entón este ano vémonos ali. E eu este sábado estarei recitando en Pontevedra, con Pinto e Maragota, no Campiño de Santa María ás 9. Con Andrea Núñez, se non me equivoco, non? Sí, efectivamente, con Andrea Núñez. Pois aí está, unha oportunidade, o que acaban de ver vostedes, pois unha oportunidade tamén, aí estará Lucía co Pinto de Maragota en Pontevedra, estarán Lucía e María en Carballo o vindeiro 3 de setembro. Nos, de contado, seguimos con máis música, coa derradeira actuación musical desta semana, coa que pechamos o verán desta semana. Eu vou quedar aquí con María e con Lucía, brindando, se vos parece. Perfecto. Aí está, imos coller as nosas copas e brindamos, se vos parece, pois polo que vos queirades. Pois brindemos pola poesía. Pola poesía. Ou brindemos pola narrativa, que nunca ninguén sacar da nunca da narrativa. Pois moitísimas grazas por vir. Pola narrativa. La narrativa.
embruxa o murmullo do río do monte. Coa choiva de maio quero me mollar. Vou correr como o lobo na noite. Pretendo sentir toda a súa inmensidade. Guíame a luz dun rayo de lúa, o claro da alba, o amanhecer. Encheme de vida toda a fermosura desta terra verde que aprendo a querer. Quero saltar das covas do monte, berrar o teu nome, botar a voar. Eu teño a forza do vento do norte, esa bravura que chega do mar. Un puño de terra, de area ou de neve, fanme tan pequeno o pouco que son. Ás veces me alentan e outras me feren. Eu veño de ti e non sei onde vou. Quero saltar das comas do monte, berrar o teu nome, botar a voar. Eu teño a forza do vento do norte, esa bravura que chega do mar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas.